Boas de novo. Aquí si eu. Hoxe fago todas aí en liña. Vale. O episodio 3. O episodio 3 tamén me gustou. eh, é a Gardería Dragona. Recordades esa pequena cova que miraron cando se infiltraron no campamento? Pois aquí estamos de novo. Como indica na aventura, a idea é que volvan ou, se vos queredes saltar a volta, que entren directamente. O caso é que investiguen aquí dentro por que había gardas protexendo esta cova e que raio gardan aí. É posible que incluso mirasen entrar a Frulan ou a Redmir. Entón, bueno, aquí dentro é unha mazmorra, o bello uso, vale? Salas, mazmorra, criaturas, perigos, trampas. Está interesante, a min gustoume. Hai da xogo tamén para escenas a sala 3, que ten os fungos. Pois bueno, hai estas típicas escenas nas que un se queda, creo que se quedaban dormidos ou algo así, se quedaban aí, outro tiña que achegarse, entón a trampa das escaleiras, eran graciosas entre comillas porque claro, estaban sufrindo. Pero se eran estas escenas nas que teñen que argallar un pouco e non se agardaban que ia pasar algo así. Entón está entretida e xa lles va como advertindo de que ollo non todo é o que parece. Claro que isto igual personaxes ou xogadoras con moita experiencia pois xa non lles pilla de sorpresa. Pero no meu grupo houve escenas moi graciosas aquí. Tamén está o tema das salas máis escuras, dos morcegos aquí. Habería que xogar bastante co tema das luces, porque según eu estaba usando o nivel 20, Dungeon 20 daquelas. E si que te pillas diagonales das luces e demais. Entón houve salas que non detectaron pola iluminación, porque, por exemplo, se mal non recordo, do 2, o 13 e o 12 hai un oco para pasar, que no mapa está bastante amplo, pero como redactan din que é unha zona bastante escura que se a menos que se acheguen non se vería. Entón, aden aí. Paredes en pechalo de todo, pero sí. No meu caso, como conseguiran falar, creo que cando saíron, cando marcharon ou en algún punto se atoparan cunha cultista, esta lles dera información e chegaran a algunha especie de trato de que non se ian a delatar. E cando chegaron, atoparon a forcada na entrada, co escrito de traidora. Claro, aí tamén era un pouco de meterlle medo ao xogador traidor que levaba unha, non sei se era unha elfa ou unha humana, e que era a traidora do grupo. Entón, en plan, para que saiban o que lles agarda a quen traizou ao grupo. Entón era unha doble mensaxe, unha en xeral para o grupo de imos a matar a calquera que vos apoie, e a outra en plan, isto é o que pasa se nos traizoas, porque logo escapaches. Entón, bueno, que hai salas moi interesantes. E tamén está aquí a 6, que é detrás dunha cortina que creo que estaba envenenado e tamén dá xogo, porque tampouco agardas que por abartar unha cortina che pasen cousas e era así un pouco turbia. E me imaginei como as típicas salas estas do carniceiro malo, vale. Bueno, que hai logo, bueno, pois iso, corpos e demais non sei, estaba interesante. Como me imaginei. Logo tamén está a sala 5, que aí hai que tentar ben se queremos que baixen. Creo que no meu grupo baixará un só e ao final topar a cintos ou algo así. Creo que baixará a Bárbara. Bueno, dá xogo, ainda que no meu grupo creo que non se aproveitou demasiado de indagar aí, pero está curioso que teñan aí como este especie de basureiro. E logo, bueno, pois na parte da gardería en sí, aí fixeron amizade cunha Cobol, porque a Dracónida, como había a Paladina era unha Dracónida, facíase pasar de vez en cando por integrante do grupo. E claro, lles dixo que era a súa xefa e demais, cun nome falso. Vamos, dende o primeiro episodio se inventou non sei cantos nomes falsos. E a Cobol seguía ferventemente. Era interesante. Aquí tamén hai trampas no acceso. Bueno,
sí, hai varias trampas por aquí que tamén está interesante. Na sala 9 que se vuelven a reencontrar con Cian Graz, en principio aquí cae. Quero dicir, aquí xa pode caer. Na anterior a idea era que sobrevivir aquí, bueno, pois o derrotan, pois nada. Se non o derrotan, pode seguir o xogo de batalla contra el, pero é bastante probable que aquí caia. Porque, bueno, está tamén para facer de backup a Frulan para que ela poida escapar. Entón, bueno, bastante probable que caia. No meu caso sí que intentaron mantelo con vida para sacarlle información, o que pasa é que esa ambición perdeunos. E quixeron abrir o cofre nesta mesma sala e o abriron nese momento, a trampa activouse, empezou a salir un montón de gas venenoso e estaban moi mal de vida, así que correron polas súas vidas, pero hacían grazo, deixaron atrás, co cal xa non o poderon interrogar. Tamén houve un xogo un pouco raro de que a Dracónida tiña como un, non sei, miraba un pouco como pai a este, ao final de feito herdou a súa armadura, claro que non lle preguntou a él, pero quedouse coa súa armadura. Bueno, chulo pensar que a armadura deste inimigo chegou ata a sesión final no corpo da Dracónida. Non sei se foi ela quen lle deu o golpe de gracia, pero foi curioso. E bueno, hai unha chea de trampas aquí, de ácido de todo tipo, que está... Bueno, esta era a trampa que lle la liou. E logo na sala 10 é onde están os ovos. Creo que eran 3 ovos e o meu grupo co xogo este das luces non mirou todos e deixou un atrás. Entón leváronse dous. A miña idea era que non conseguiran abrilos efectivamente, pero a través de usar guías e un montón de cousas conseguiron abrir e acabaron con 2 crías de dragón. Esta información non ven no libro de Tyranny of Dragons. Eu conseguín o Dracomicon e nel sí que fai referencia a 3.5, non a quinta edición, pero hai información sobre como abrir os ovos, como é a crianza, a dificultade é bastante alta. Eu adaptei un pouco esas regras porque claro, eu non xoguei a 3.5, pero ali parece que engaden modificadores, un +3 en vez de dar vantaxe, cousas así, entón intentei adaptalos un pouco. E o caso é que inagardadamente conseguiron abrilos. Os estaba acompañando, bueno, xa contarei no capítulo 4 que foi cando pasou, pero vamos, que os conseguiron abrir. Entón está moi interesante que estean aquí. No manual tampouco trae de onde saen estes ovos, nin por que están aquí. Como son negros, dá que pensar que poidan pertenecer ao castelo... Non me acordo, o que está máis adiante no pantano, pero vamos, debe ser no capítulo 8 ou así, ainda sobe daqui a lá. Dan a entender que así e por iso o dragón negro non os ataca. Pero realmente isto está aberto, como se queredes que non sexan negros, poden ser azuis e iso explicaría por que o dragón azul estaba colaborando co culto. En este caso poderíades facer que tivera certa preocupación na mirada cando ataca ao grupo, ou non sei, o que se vos ocorra. Entón, se tedes no grupo algo que poida enlazar isto cos trasfondos, está genial. De todas formas, o feito de que poidan criar dragóns para o grupo está genial. Para min como máster soa menos genial porque é un traballón, pero dá xogo. Tamén son dragóns cromáticos, ollo aí, que non son, non é por discriminar, pero en principio non son boa xente. Entón, deu bastante xogo, eu non contaba que os abrisen. A idea é que os dean a Leosin ou Garael ou a quen, bueno, Garael non é desta campaña, pero a alguén en quen confíen. E bueno, había tamén algunha trampa por aí que creo que volvía como provocaba toleira e demais, que pode tamén dar situacións, dependendo como vayan de vida, graciosas ou preocupantes. De feito, o tema dos morcegos, ainda que parece así máis liviano cando se atacan todos salvaxemente, es tan regular de vida ou polo tema do ruido, é delicado. Frulan en teoría escapa e chegan a investigar nos seus restos. Aí poderían atopar a profecía, por exemplo, ou calquera outra información que poida ser un gancho para o grupo. Eu é que aquí non tiña Notion, así que non teño as miñas notas ben organizadas, pero se pode dar bastante xogo. E Frulan pode chegar a ver o grupo antes de fuxir, que lles faga algún comentario, unha ameaza, un guiño. Se estaba xogando co rollo de amor-odio dende antes porque foi ela quen interrogou o grupo, pois aí podedes.
se pode dar xogo. E bueno, iso, basicamente, aquí hai moito combate. Hai nunha das salas que está Roper, non recordo como está traducida esa criatura, que é contundente, dá uns golpes interesantes e realmente só quere comida. En principio non ten por que resultar obvio, así que manifestadeo cando ataca o grupo, que note que vai a polo zurrón ou a pola comida, ou que cando golpea ou que intentan morder ao grupo, cando escolle cos tentáculos e lles fai dano, se relame como que ten fame. Entón, bueno, intentade transmitiloso porque pode cargarse o grupo. Sí que ese grupo é bastante numeroso, a vantaxe numérica pode facer que lle gañen, pero de todas formas é unha criatura bastante forte para estes niveis. Entón, bueno, me pareceu unha mazmorra curiosa, con bastante variedade de salas, e creo que pode dar moito xogo. Así que agardo que sobreviva todo o grupo e que o pasedes ben por aquí, e que se poida dar certo gancho roleo con Frulan e con Ciangraz, e que os ovos tamén dan unha oportunidade ao grupo, non sei se tanto como para que acaben con as crías acompañando o grupo, pero pode ser interesante. Así que nada, outro episodio listo, e que vaya ben. Sorte nos dados.